sempre estiveron aí, pero agora van facerse notar. Se coger unha guitarra, coger un bajo, coger un micro e con dos cojones, pues subires un escenario e con ganas. Al heavy ya no es una cosa de tíos y que las tías le pueden meter mucha caña. En Megueca son 24 mulleres, galegas e cañeras. Cando subimos un escenario non somos mulleres floreiro. Meter caña para rachar estereotipos na vida, na música e no rock. Cando unha muller rasga ou fai guturais, confúndese e di que se berra. Que berra, digamos, en vez de que canta. Cando fan os homes non hai tanto problema. Todo comezou nas redes sociais hai casi un ano. A partir de aí xuntanzas, ensaios e así naceron dous temas, videoclips e un making of. Unha idea super cañeira, super chula, innovadora, metirme de cabeza. Moitas ganas de poñer o meu gran de area, aunque non se me necesita para nada. Non necesitamos que ninguén nos veña a recoñecer nada, porque xa o sabemos, pero bueno, amosalo. Aportacións tamén anónimas de máis de 90 mecenas mediante crowdfunding, moi lonxe das superproduccións financiadas pola administración a Enrique Iglesias ou Alejandro Sanz. Xa la Xunta nos subvencionará a nós, porque este proxecto de verdade é que vale a pena e ademais sei que hai moitísimas mulleres por ali escondidas nalgúna parte de Galicia que seguramente non saben deste proxecto e seguro que lles encantaría estar aquí. Este sábado teñen unha oportunidade na presentación de MGK na Sala Transilvania de Vigo.